Pregunta retórica. ¿Por qué nos gusta a música? ¿Por qué unha serie de golpes repetidos provocan en nós unha emoción estética? ¿Por qué? Hai moitas teorías. Eu teño unha. Porque no momento que máis felices fomos, cando estivemos no paraíso, cando éramos todo porque aínda non éramos nada, estábamos escutando música. Falo do ventre da nosa nai, escuitando o ritmo do seu corazón. Pois esa é algo que la tesa moi, moi elemental e moi cósmico tamén na poesía de Luisa Villalta. Coñecina primeiro como poeta e logo soube que tocaba o violín. Sei que moita xente coñeceuna primeiro como música e logo como escritora, non? Caino naceu primeiro da maneira familiar entre o meu irmán Paulino e máis eu, que non facíamos como un dúo musical. Claro, os irmáns estamos en casa xuntos, ensaiábamos xuntos e tal. Logo, cando se engadiu Luisa, entón xa decidimos montar o grupo un pouco máis en serio. Eles eran parella, entón, ensaiábamos continuamente na súa casa e logo engadimos percusión, un membro que era o irmán de Miguel Anxo Fernambello, San Fernán. Debutamos, creo que no en Salesianos, ao principio dos anos, a finais dos 70 e tantos, cerca dos 80, e tivemos bastante éxito e tal. Entón, eso animounos e fomos tocando por Galicia adiante durante un par de anos, nada máis. Eu o recordo como unha etapa moi satisfactoria da miña vida, verdad? Que foron uns anos moi bons. Sacábamos diñeiro, que é cousa rara, se parecía que as actuacións rendían economicamente, cousa que era moi difícil naquele momento. Ese foi un recital que dimos en na Terrachá, en Cospeito concretamente, e non recordo que ano, foi 1970 algo, cerca dos 80. E aí está Luisa, está Xan, o irmán de Miguel Anxo Fernández, San Fernán, que era un percusionista moi bon, por certo, que era un chaval de 18 anos, o sea, que era un, bueno, sigue sendo un chaval, pero con máis anos. E logo está o meu irmán Pauli, xa ves, cada quen con o seu instrumento, e logo estuve tocando clarinete. E nesa actuación había unha amplificación tipo de verbena, me acordo perfectamente,
e tivemos moito éxito porque a xente, nós temos algúns temas que son, digamos, bailables, entón había xente que se, o sea, que gustou moito a nosa actuación a pesar da precariedade dos medios. Pode chocar un pouco coa personalidade de Luisa, pero cando fixemos unha viaxe a dedo por Francia, que recorrimos toda a parte dereita do país, a dedo, íbamos os tres membros do Corpus Clano, menos o percusionista, que daquela non aparecía cando tocábamos xuntos, pero non, o sea, formaba parte do grupo, pero non convivíamos, digamos. E entón, recordo que fomos por Francia, eu tocaba o clarinete e a gaita galega, a gaita si bemol. E ela tocaba violín e mi irmán a flauta. Nos ponemos nunha rúa a tocar, imagínate, en Bordeaux, ou en Poitiers, ou en Perigueux, ou non de cadarse, na Rochelle. E en 10 minutos tiñamos un coco que pedíamos, daquela eran francos, non había euros, pedíamos un coco e nos enchíamos, en 10 minutos enchíamos o coco para comer, dormir e darnos un homenaxe. Eu quero dicir, claro, iso tamén te marca, porque despois de pasar de estar pedindo na rúa a tocar un lugar con 1500 persoas que están vendo para aplaudirte, é moi distinto, un cambio moi grande. E ela pasou por eso e por o outro. Cantaba moi ben, ademais, cantaba moi ben. De feito, na cinta, hai unha cinta dunha canción que se chama Chorazame, na que canta ela. Bueno, cantamos os tres, nos facemos as voces, pero ela ten a voz solista. Entón, é un poema dun poeta angolano que se chama Gabriel Mariano, a canción se chama Chorazame, e era a canción que nos pedían sempre, cando acabamos os recitais, os bis típicos que te piden, nos pedía desde o público, Chorazame, Chorazame, berraba xente. E era a canción que se quedaba todo o mundo nos nosos recitais para que querían volverla a escoitar. Porque chamaba moito a atención, porque era unha canción solo voces, e acompañándonos cun golpe nas pernas os que cantábamos e eran aí tres voces cantando e afinando o que se pudese e a xente lle gustaba moito porque era unha cosa impactante, era como os cantores do Algarve que cantan con varias voces, era unha canción feita desa maneira. Cai no se desfixo e cada quen seguiu a súa. Luisa colleu a formación clásica dos seus estudios de violín e convertiu-se nunha auténtica violinista do mellorciño que había en Galicia en ese momento. De feito, formou parte da Orquesta Sinfónica de Galicia e tal, o sea que ela seguiu a parte musical sin descuidar nunca a súa faceta creativa como escritora, pero, bom, iso estaba como máis en plan empetigo, o sea, en plan máis secreto, digamos, que logo empezaría a divulgar máis adiante. E a parte da súa faceta como creadora, achegou este ensaio absolutamente maravilloso, outro lado da música, a poesía, que literalmente fixo que estoupase a miña cabeza, rachou preconceitos e entregoume un método para enfrentar os camiños da creatividade. Afirma, dende a súa erudición, que toda a literatura galega está mal explicada. Mal explicada! Por qué? Porque falta música. Porque, en esencia, música e poesía son o mesmo. A historia da literatura, segundo Luisa Villalta, está mal explicada. En concreto, a literatura galega. Cal é o primeiro monumento da literatura galega? A parte abraiante. As cantigas. As cantigas medievais. Un monumento literario que trascendeu cara a toda a Europa. Cantigas. A min, na escola, explicáronme as cantigas sen un ápice de música. Seguindo a pegada de Luisa Villalta, vemos outras autoras como Paulina Serimusinska, esa soprano polaca que é erudita na música medieval galega, que di:
estudar as cantigas sen música é non entender nada. Pois eso, non entendíamos nada. Avanzamos un poquinho máis. Cal é o gran monumento literario ou a referencia fundamental do Resurdimento? Sí, pensadio, decidio. Rosalía de Castro. Cantares gallegos. Cantares. Como se pode explicar os cantares gallegos sen música? Non foi exactamente así o proceso, porque estou moi ben estudado, por exemplo, por Anxo Angueira, pero en esencia, a idea. Rosalía, unha rapaza da pequena burguesía de Santiago, vai á aldea e escoita: campanas de Bastavales, cando vos ollo tocare, morrome de soedade. E di: ai, que bonito. Entón apunta iso e logo sigue desenvolvendo coa súa propia poética. Pero non como un retorno ao pasado, senón como un elemento de modernidade. Como a música e a literatura camiñan xuntas. É absolutamente fascinante. Ao outro lado da música, a poesía de Luisa Villalta. E ese é o método que eu sigo. Imagínate unha persoa que crea poesía, que crea literatura, crea teatro, non só poesía, crea teatro, que fai, fai música. Non era como compositora, pero sí como... Claro, tío, cando interpretas música tamén estás recreando o que alguén decía con estas pasaxes. Entón, ti, en certa maneira, faz teu o que inventou un compositor, o que sexa. Entón, ti, ao tocar, pues, tamén reproduces esa estética. E claro, ela peneiraba para o seu prisma todo o que ela facía, tanto políticamente como musicalmente, como vivencialmente, porque era moi unha activista cultural moi importante, non só... como escritora, tamén como divulgadora de outras persoas, ou coñecedora, ou tal, ou facer limiar esa a outras poetisas, ou tal. O sea, era unha persoa moi activa, culturalmente, musicalmente, o sea, unha persoa moi polifacética, moi rica. Malia que falamos de facer cousas xuntas e tal, pois nunca fixemos máis alo dunha intervención que foi en Santiago de Compostela, en Clave Sónica, unha iniciativa que era... mesturaba un pouco a música e a poesía e o recital, era da Asociación de Escritores en Lingua Galega, e estaban, pois, entre outros, pois, estaba César Morán, estaba a propia Luisa, e foi a primeira e a única vez que a escoitei e a vin tocar o violín, non? O seu instrumento. Luisa era unha persoa enormemente elegante, bueno, isto creo que é obvio, non? E para min vela tocar o violín aquela vez en Clave Sónica foi tamén a maneira de entrar na propia elegancia que ela tiña a hora de escribir e a hora de pensar e poñer en orde os seus pensamentos. Temos esa imaxe, porque o era, de rapaza encantadora, lindísima, unha persoa realmente fermosa, ese sorriso, pero ese temperamento punky, transgresor, ríndose da dimensión máis institucional que ten literalmente fagocitada a poesía. Esa cuestión alta, distante, lonxe do pobo. Contame unha vez, coincidíamos no programa, tiña un programa en Radio Coruña, A Tropa da Tralla, e viña de Cote, entón tiñamos moita empatía falando diso, que ela tocaba con un grupo escaino, maravilloso, non? Con Juan Fernán, con Paulino, etc. Entón, tocaron nun festival, e saliu moi ben. Pero quen triunfou, decíala, non fomos nós. Que na moa festa era un velliño que tocaba un violín velliño que lle faltaba unha corda e montou unha revolución tan grande que todos quedamos enguedellados nesa, insisto, nesa revolución da emoción. E ao final dillo o velliño: ai, Luisa, que bonito sería saber tocar o violín. E todo dixo ela: que cura de humildade. Eu, con toda a miña cultura académica, con todos os meus anos de solfexo, de harmonía, de contrapunto e fuga, e a emoción onde está? Neste señor. Por iso, outra idea central de Luisa Villalta: non hai arte superior e arte popular. Non, só existe unha arte, a emoción. Se faz unha sinfonía, insisto, con contrapunto e con fuga, e cinco movimentos, e iso non é quen de emocionar a outra persoa, non vale para nada, inda que técnicamente estea perfecto. E se faz unha cantiga, ou dous pareados, ou unha regueifa, se transmiten emoción, esa é a máxima expresión da creatividade. Ese misterio do que somos. Non sabemos de onde vimos, nin cara onde imos, pero sabemos que estamos nunha dimensión na que outro ser humano pode emocionarte. E iso é Luisa Villalta. Ela gustáballe todo tipo de música de calidade. Eso, ela era moi exixente en canto á calidade da música.
de feito, dos mellores violinistas da historia do violín, Yehudi Menuhin e Stefan Grappelli, un de jazz e outro de música clásica, teñen alguna combinación, alguna grabación conxunta que ela lle encantaba. O mesmo un bandoneón, o mesmo unha guitarra de fados de Carlos Paredes. O sea, todo eso ela apreciaba. Cando era un bon intérprete e unha música de calidade, valía de calquer tipo de música. Como se fose unha música zingar, daba igual, pero ben feita. As últimas conversas que lembro ter con ela, ela me recomendara escoitar un compositor que lle gustaba moitísimo, que Giorgi Ligeti, un húngaro que facía, bueno, que se coñece como micropolifonías, que son unha especie de, pues, de acordes disonantes que van creando unha estrutura que varía ao longo do tempo, non? Entón esas chaves que son a disonancia, o tempo musical tamén, non? E a variación ao longo do tempo están, creo que, tamén moi fondas na súa poética. Todos os títulos dos seus libros teñen sempre algunha reminiscencia musical, porque tamén existe a música concreta, que é unha música experimental que naceu en Francia, que precursora e ten que ver coa música electrónica, coa grabación dos sons que existe, non? Mesmo co ruído ambiental, non? Que é algo que, por exemplo, en concreto, pois recolle, non? Un pouco como ese son, esa disonancia que hai na cidade capitalista. Creo que sempre quedou por facer, non? Aí quedoulle moito por dicir como escritora, como pensadora, como ensaísta e como poeta, como dramaturga mesmo, non? De feito ten unha obra que é Concerto para un home só, no que fala tamén de da música, non? Está a música aí no protagonista pero creo que musicalmente dame a sensación de que Luisa Villalta era unha excelente música, que de alguna maneira, pois non sei, non soubemos aproveitar, non? Socialmente, artísticamente.